Benvidos a esta viaxe polo rico legado inmaterial de Galicia e concretamente pola Costa da Morte. Nesta terra máxica, onde a tradición se funde coa natureza, atopamos un tesouro inestimable, un conxunto de lendas, historias, tradicións e saberes ancestrais que se foron transmitindo de xeración en xeración e que nos transmiten sabedoría popular, valores e crenzas que son parte da nosa identidade. Este legado inmaterial é tan importante como o noso patrimonio material, xa que tamén nos ensina valores importantes como a bondade, a xustiza e a conexión coa natureza. Con este vídeo queremos espertar a curiosidade e o interese do alumnado por este valioso legado. É fundamental que as novas xeracións coñezan e aprecien estas tradicións para que non se perdan e sigan vivas no corazón de Galicia. As mouras son criaturas máxicas da mitoloxía galega, xeralmente asociadas a fontes, ríos e bosques. As lendas contan historias de naufraxios que rodean a illa. Cóntase que os barcos cargados de tesouros foron golpeados polas tormentas e afundiron nas súas augas. A nai de todas as serpes quedou petrificada, converténdose na pedra da serpe. Desde entón, a pedra foi venerada como un amuleto contra o mal e a enfermidade. O cervo branco de Castro de Borneiro é un símbolo de esperanza e protección para os habitantes da zona. É un recordatorio da valentía dos devanceiros celtas. Despois da misa celébrase unha procesión polas rúas da vila, na que se leva a imaxe do santo. A procesión vai acompañada de música tradicional galega. Algúns dos elementos máis característicos da Romaría de San Adrián son a procesión. É un dos momentos máis importantes da Romaría. Benito Soto Abal, coñecido como o Terror do Atlántico, foi un famoso pirata galego do século XIX. Conta a lenda que antes de ser executado en Xibaltar, a fonte estendeuse por toda a comarca, curando os enfermos e concedendo desexos aos de corazón puro. Co paso Queimada galega é unha bebida tradicional elaborada con aguardente, azucre, casca de limón e grans de café. Prepárase nun recipiente de barro chamado pote. E así chegamos ao final desta viaxe polo legado inmaterial de Galicia, un legado que nos pertence a todos. Coñecer as nosas tradicións axúdanos a comprender de onde vimos e cara a onde imos. Son o compás que nos guía na viaxe da vida. O legado inmaterial de Galicia é un don que debemos compartir co mundo. É fonte de sabedoría, beleza e esperanza.